Hola, boas tardes, chámome Gabriel, son do PCP de Carpintería, teño 16 anos e o libro que vos recomendo é El Príncipe de la Niebla, de Carlos Ruiz Zafón. Trátase de un ser diabólico, un mago, que compra almas de xente que as vende, resulta que un home non pode ter fillos, e entón o mago dice que pola súa alma conseguiría que tuviera un fillo. Pois a persona esa acepta, e ten un fillo, e despois, como non quere que o mago lle leve a alma do fillo, ofrecelle a dele. Pero resulta que non quere a alma do pai, quere a alma do fillo para que o pai sufra. Entonces o que fai o pai é esconder o fillo. Tres motivos que vos vou a dar para que leades este libro, pois son moi fáciles. Primeiro, que é un libro que é corto, non é destes de 300 páginas que acaban te cansando, ten 170 páginas aproximadamente, léense nun día prácticamente. O segundo, é un libro moi divertido, que non digo desde o principio, pero ler as 10 páginas xa non podes parar, non é destes libros que te meten na cama, lés 3 páginas e xa che entra o sono. Todo o contrario. O terceiro, que é un libro moi entretenido, que vaiche cambiando, estás en terror, divirteste, hai momentos que pasas ben, logo hai momentos que estás un pouco como que lle pasará, pobre. É un libro que a verdade é que está precioso, e para min é o mellor libro que leí. Non me gusta moito ler, pero sí, señor, este libro sí que o recomendo porque teño un moi bon recordo dele.